Que tal, boas noites? Histórica mobilización das mulleres pontevedresas a prol da igualdade. Este 8M deixa unha multitudinaria manifestación na cidade da que falamos de contado. Antes de arrancar, saiban que o normal desenvolvemento deste informativo está se vendo condicionado pola folga, polo que lles ofreceremos unha versión reducida do Pontevedras 10. Agora sí, comezamos. Dúcias e dúcias de mulleres concentráronse esta mañá en Pontevedra para reivindicar unha sociedade igualitaria. A Praza da Peregrina quedou pequena para acoller a multitude de persoas que se deron cita reclamando un futuro feminista, sen fendas salariais e libre de violencias contra as mulleres. Hoxe estamos a participar nunha xornada histórica revolucionaria que vai marcar un antes e un despois nas nosas vidas. Este 8 de marzo, as mulleres situamos Galiza no mapa mundial do paro internacional de mulleres. E sobre todo que nos vemos un pensamento de hoxe que unidas, que todas xuntas, sin importarnos cor, nin o que pense unha, nin a que vote a outra, todas xuntas somos imbatibles. O acto foi convocado polo colectivo feminista de Pontevedra. A Praza da Peregrina viuse desbordada ante a marea morada que reivindicou unha sociedade igualitaria entre homes e mulleres. A concentración mesmo se estendeu ás rúas próximas á céntrica praza. O encontro serviu para reivindicar unha igualdade real que supoña a fin das fendas salariais, dos teitos de cristal e da violencia machista. Na concentración participaron de xeito maioritario mulleres, aínda que tamén puidemos ver algún home nun segundo plano, tal como demandaban os colectivos convocantes desta folga de mulleres. A organización convocante desta movilización, o colectivo feminista de Pontevedra, expresou a súa tristura pola presenza de banderolas coas siglas de algún sindicato e que a CIGA, por exemplo, tiña convocado para a mesma hora outro acto nesa mesma praza. Dende o colectivo que organizou a xornada reivindicativa, din que o desta mañá foi un acto a prol do feminismo sen apelidos. Os sindicatos UGT e Comisións Obreiras optaron por levar as súas reivindicacións ás portas da subdelegación do Goberno en Pontevedra. As dúas centrais apostaron desta volta por secundar os paros parciais durante esta xornada de folga. Na concentración desta mañá, os sindicatos denunciaron a pasividade do Goberno central en canto a materia de igualdade. As mulleres están concienciadas para hoxe parar e salir á calle tamén e que se nos vexa. É un momento absolutamente necesario, dado o que está ocorrindo. As 57, creo recordar, víctimas da violencia machista no 2017, as 7 que levamos no 2018. Baixo o lema Vivas, Libres, Unidas en loita pola igualdade, Comisións Obreiras e UGT quixeron evidenciar a pasividade do Executivo de Rajoy respecto á igualdade entre homes e mulleres, especialmente din en materia laboral. Ambas centrais organizaron esta mañá unha concentración ás portas da subdelegación do Goberno na Boa Vila. Durante esta xornada convocaron paros de 2 horas en función das quendas de traballo previstos de medianoite ás 2 da madrugada, de 12 a 2 da tarde e de 7:30 a 9:30 desta noite. A Deputación de Pontevedra sumouse aos actos reivindicativos desta xornada. O ente provincial celebrou un acto ás portas da súa sede, onde se deu lectura ao manifesto. A presidenta Carmela Silva sentenciou que as mulleres non están dispostas a vivir nun mundo onde non se conte con elas. Esta folga do 8 de marzo é un canto de igualdade e liberdade para a humanidade. É unha folga necesaria, imprescindible. É unha mostra de que xa non estamos dispostas a vivir nun mundo que non conta con nós. Un mundo no que a fenda salarial entre mulleres e homes en Galicia é do 22%. É dicir, para percibir o mesmo salario que os homes por facer o mesmo traballo, as mulleres galegas teríamos que traballar 71 días máis. Un mundo no que as nosas pensións son 40 puntos por debaixo da dos homes. Un mundo no que, pese a nosa preparación, pese a nosas cualificacións, non queren vernos en situacións e postos de poder.
Unhas 200 persoas, maioritariamente mulleres, protagonizaron diante do Pazo Provincial este acto reivindicativo dentro dunha xornada de folga que é, segundo Carmela Silva, necesaria e imprescindible. Segundo a presidenta provincial, esta folga feminista convocada neste 8M é un canto de igualdade e liberdade para toda a humanidade. Na lectura deste manifesto, Carmela Silva estivo acompañada polas deputadas do PSDG-PSOE e do BNG do seu goberno, así como por numerosas personalidades como a deputada Patricia Vilán ou a secretaria xeral do PSOE Pontevedrés, Maica Larriba. Na concentración tamén participaron, ademais de traballadoras da Deputación, representantes de colectivos sociais ou numerosas alumnas dos institutos da cidade, tamén concelleiros do Partido Popular de Pontevedra, con Jacobo Moreira á cabeza, a portavoz de Cidadáns, María Rey, ou edís do PSDG-PSOE como Agustín Fernández ou Paloma Castro. Neste 8 de marzo apenas hai noticias escritas por mulleres. As compañeras de moitos medios de comunicación tamén desta casa sumáronse á folga feminista. Esta mañá na cidade aproveitaron para reivindicar a igualdade entre homes e mulleres tamén na nosa profesión. Entre varias compañeras deuse lectura o manifesto a xornalistas Paramos, suscrito por máis de 7.000 persoas. A fenda salarial é unha realidade no noso sector. Exiximos ás empresas transparencia salarial e unha revisión de categorías, complementos e criterios profesionais que permitan acabar con ela. Como noutros sectores, unha ausencia de conciliación real prexudica máis ás mulleres, que acaban modificando ou recortando os seus horarios para poder coidar e mesmo abandonando o seu emprego ou cambiando de profesión. O ninguneo, a condescendencia, o paternalismo e os mansplaining están á orden do día nas redaccións e fora delas, na nosa actividade diaria. As vivencias das mulleres que a miúdo son tratadas como personaxes secundarios ou con estereotipos. Un exemplo é o tratamento da violencia machista, que en moitas ocasións segue culpabilizando a vítima. As primeiras páxinas, as aperturas de medios e informativos son decididas por homes. Pois así, coas voces das nosas compañeiras poñémolo punto final a este informativo especial marcado pola folga feminista. Vémonos mañá a partir das 9:30. Pasen boa noite. Adeus.